Estamos, non? Estamos, entonces. Bueno, boas tardes a esta convocatoria de sesión extraordinaria con un único punto na orden do día, que é a aprobación inicial do orzamento municipal, bases de execución do orzamento da plantilla cadro de persoal para o ano 2021, conxuntamente co recoñecemento extraoficial de créditos 2/2021. Ben, a proposta ven informada favorablemente na comisión informativa, cos votos a favor do noso grupo e a abstención do resto de grupos. Vamos a ler o ditame e explicaremos despois o documento que traemos. Formado pola Alcaldía e Presidencia o proxecto de orzamento municipal de 2021 e as súas bases de execución, contendo a documentación exixida polo artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais en concordancia co 18 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril, incluídos nos créditos iniciais do estado de gastos como recoñecemento extrajudicial por gastos realizados en exercicios anteriores sen consignación orzamentaria por importe de 928,52 euros e considerando a doutrina xurisprudencial do enriquecemento inxusto recollida na sentenza de 12 de decembro de 2012 da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo. Elaborar a plantilla e o cadro de persoal de acordo co establecido no artigo 90 da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local e na disposición transitoria segunda do Real Decreto 861/86 do 25 de abril, sometido ao capítulo 1 de gastos de persoal a negociación preceptiva ante a mesa de negociación do Concello de Muros en sesión celebrada o 21 de abril deste ano, de conformidade ca xurisprudencia do Tribunal Supremo co establecido nos artigos 33 e 37 do Real Decreto Legislativo 5/2015 do 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido do Estatuto Básico do Empregado Público, formulada a memoria da Alcaldía, contendo as modificacións máis importantes respecto do orzamento vixente no ano 2020, emitido ao amparo do establecido no artigo 168.1e do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, Informe Económico Financeiro de Intervención número 80 de 19 de abril, no que expoñen as bases empregadas para a avaliación dos ingresos e das operacións de crédito previstas, a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exixibles e os gastos de funcionamento dos servicios e, en consecuencia, a efectiva nivelación do orzamento. Emitido informe de intervención número 81/2021 de 16 de abril, ao amparo do disposto no artigo 4.1 do Real Decreto 128/2018 de 16 de marzo, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, así como o informe número 82/21 do 26 de abril sobre a evaluación do cumprimento do principio de estabilidade, formulado pola intervención municipal, reparo suspensivo da tramitación do expediente de data 26 de abril de 21 en relación co recoñecemento extraxudicial de créditos contido no proxecto de orzamento. Apreciada, unha vez emitidos os informes preceptivos, unha incorrecta imputación no estado de ingresos por importe de 50.000 euros correspondentes ao canon de concesión de abastecemento de auga á empresa Espina e Delfín. Formulada a proposta da Alcaldía de conformidade co disposto no artigo 124.2 do Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, en relación co artigo 168.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo ante a Comisión Informativa de Persoal, Economía e Facenda, se eleva ao Pleno da Corporación o seguinte ditame. Primeiro, aprobar o límite de gasto non financeiro para o exercicio 2021, teito de gasto, quedando fixado en 7.737.078,33 euros. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Muros e as súas bases de execución para o exercicio 2021 sen déficit nin superávit inicial, sendo os seus estados de gastos e ingresos resumidos por capítulos o seguinte. Capítulo 1, gastos de personal, 3.968.148,43. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos, 1.758.038,75. Capítulo 3, gastos financeiros, 50.641,19. Capítulo 4, transferencias correntes, 899.965,82. Capítulo 6, investimentos reais, 1.060.274,14. Capítulo 8, activos financeiros, 12.000.
Capítulo 9, pasivos financeiros, 83.215,09. Total estado de gastos, 7.832.293,42. Estado de ingresos, capítulo 1. Impostos directos, 2.078.925,68. Impostos indirectos, 100.000. Tasas e outros ingresos, 897.797,28. Transferencias correntes, 3.730.058,34. Ingresos patrimoniais, 8.800,68. Enaxenación de investimentos, 0. Transferencias de capital, 722.340,10. Activos financeiros, 12.000. Pasivos financeiros, 272.371,34. Total estado de ingresos, 7.832.293,42. Terceiro, co obxecto de manter a integridade do estado de gastos e ingreso do proxecto de orzamento para o ano 2021 e non demorar a súa aprobación, na aplicación 4.2080 do estado de ingresos deben entenderse incluídos recursos derivados da reclamación do canon de concesión de abastecemento de auga á empresa Espina e Delfín por importe de 50.000 euros, procedendo a súa imputación no capítulo 5 dos dereitos recoñecidos que eventualmente se liquiden. Cuarto, de acordo co disposto no artigo 21.6 do Real Decreto 500/90 de 20 de abril, anular por estar incluídas nos créditos e previsións iniciais do orzamento municipal de 2021 as seguintes modificacións orzamentarias realizadas sobre o orzamento de 2015 prorrogado. En xeración de créditos, 154.103,44. En transferencias de crédito, 127.171,53. Total, modificacións de crédito anular, 281.274,97. Quinto, de conformidade co establecido no artigo 73.3 da Lei 7/85, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, aprobar con cargo ao crédito inicial da aplicación 21/912-48.900 unha dotación económica anual para os distintos grupos políticos por importe de 8.800 euros con arreglo á seguinte distribución. Partido Popular, 2.504,62, Partido Socialista de Galicia, 2.504,62, Compromiso por Galicia, 2.098,46 e Bloque Nacionalista Galego, 1.692,30. A disposición, xestión, destino e xustificación das cantidades anteriores sométense ás normas previstas na base 40 das bases de execución de orzamento. Sexto, resolver o reparo formulado pola intervención municipal de data 26 de abril deixándose en efecto o seu carácter suspensivo e, por conseguinte, aprobar o expediente número 221 de recoñecemento extraxudicial de créditos incluído no orzamento, recoñecer obrigas a favor do seguinte terceiro acreedor e aprobar a seguinte liquidación. Liquidación número 1172 de 27 de 2, emitida polo Consorcio Galego de Igualdade e Benestar por importe de 928,52 euros en concepto de aportación municipal ao servicio de xantar na casa. Condicionar a eficacia do presente punto a existencia de dotación orzamentaria adecuada e suficiente e, por conseguinte, a executividade do acordo de aprobación do orzamento municipal para o ano 21. Aprobar a plantilla e o cadro de persoal do exercicio 21 tramitado conxuntamente co orzamento, de conformidade co disposto no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, proceder á exposición pública do presente acordo por un prazo de 15 días, contados a partir do seguinte ao da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e formular ante o pleno as reclamacións que estiven oportunas. E, último, o presente acordo entenderáse definitivamente aprobado no caso de non formularse reclamacións durante o prazo de exposición público. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. O acordo definitivo entrará en vigor o día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Ben, vou respirar un momento. Na miña toma de posesión como alcaldesa no ano 2019, decía que para min, que para nós, sería un fracaso que entre todos non puderamos sacar adiante os acordos que Muros necesita e precisa. Decía tamén
que estaba segura de que todos os concelleiros desta corporación estarían á altura do que demandan os nosos veciños por responsabilidade, polo afecto que todos temos polo noso pobo e porque estamos aquí para eso, que é a tarefa que nos encomendaron os nosos veciños. Un dos acordos que este Concello necesita, como se ten reclamado neste pleno de forma reiterada, é un orzamento. Como por todos é sabido, levamos 6 anos cun orzamento prorrogado, unha situación que, dende o noso punto de vista, non se pode alongar por máis tempo. Está perxudicando ao noso Concello, que está perdendo oportunidades de acceder a fondos públicos pola especial dificultade que supón a tramitación orzamentaria precisa para chegar a tempo as distintas convocatorias de axudas, entre outras cousas, e está perxudicando aos nosos veciños que ven como calquera convocatoria de axuda, subvención, calquera pago, calquera bonificación, se complica enormemente e fai que se alonguen os plazos de tramitación. Por poñervos un exemplo, que dá conta do desfase do documento que agora manexamos, cando se fixo o orzamento de 2015, nin siquiera existía a Lei de Contratos do sector público. Afrontamos unha situación moi complicada. Vimos de 14 meses de pandemia, cunha crise sanitaria, social, laboral e económica da que aínda non vemos o final. Non, señor Alfonso, nin a nós, nin a ninguén lle veu ben a pandemia. Atravesamos nestes meses momentos moi duros, socialmente e personalmente tamén, tendo que tomar decisións que afectaban a moita xente no seu día a día, buscando solucións para problemas novos e inesperados, para os que non había ningún precedente, e en moitos casos ningunha pauta ni ningunha instrucción. Tratando de facelo o mellor posible, preocupándonos porque quen o necesitara tivera asistencia, por axudar a particulares e empresarios nas moitas e variadas incidencias que sufriron nas súas vidas, nas súas casas e nos seus negocios, preocupándonos pola seguridade e saúde dos veciños e tamén dos traballadores desta casa. E aínda así, loitamos por sacar adiante as moitas cousas que topamos sin facer, obras, xestión de personal, tarefas de mantemento de mellora, limpezas, adecuacións de espacios. Nunca imaginamos que a decisión e a valentía que prometíamos en xuño de 2019 iba a ser tan necesaria, tan decisiva e incluso, nalgúnha ocasión, o único recurso do que podemos dispoñer. O documento que presentamos para a súa aprobación non é o ideal nin o que a nós nos gustaría presentar, pero é o mellor que se pudo facer na situación e circunstancias actuais na que a complicada situación que arrastramos de atrás se suma a crise sanitaria e as súas consecuencias. Este documento pretende abrir vías para solucionar algúns dos graves problemas que temos que afrontar. A crise que se nos ven enriba, con sectores de poboación que poden quedar desamparados e sin asistencia. A xestión de personal con un número moi elevado de asuntos judicializados, con numerosas sentencias das que nin siquiera tiñamos constancia e, por suposto, sin executar, e cunha débeda crecente que pode chegar a facer inviable a prestación de determinados servicios, como ten advertido en varias ocasións a intervención. A xestión dos investimentos, a nosa chegada ao Goberno, arrastrábase unha demora moi importante na execución dos diversos plans de obras da Diputación, e temos constancia de que o anterior Goberno chegou a perder en varias ocasións o financiamento de proxectos por non ser capaces de executalos e xustificalos en prazo. Trátase dun documento que pretende crear unha estrutura de gasto realista e acorde cas posibilidades e necesidades do Concello como administración local. Un documento que recolle os acordos que se acadaron neste pleno en canto a investimentos. Un documento, polo tanto, no que participamos todo, porque aquí o que se recolle son os proxectos que aprobamos todos. Aquí teño que facer un inciso necesario, posto que nestes meses tan duros houbo nesta corporación quen tratou de sacar vantaxe política da situación, pero tamén houbo quen se brindou a apoiar as propostas que fixeron posible que a xestión municipal non se paralizara e apoiou as decisións do grupo de goberno, nas que tamén é certo se incorporaron algunhas das súas propostas. Así que, independentemente do que pase hoxe, queremos deixar constancia do noso recoñecemento ao Grupo Socialista e á súa portavoz pola súa mostra de responsabilidade e altura política nun momento no que é tan necesaria. Atopamos sin executar e, en moitos casos, sin sequera iniciar a licitación gran parte das obras correspondentes aos exercicios 17 e 18. Neste ano e 10 meses levamos executadas obras por máis de 1,5 millón de euros, melloras en camiños, na Rateira, en Vistabós, na Grada Filgueira, na Pallajeira,
Melloras hidráulicas no Chalón, en San Ramón, en Freixeiros, en Arriba e Avesada, a tan esperada rehabilitación do Cine París, conseguimos o compromiso da Consellería de Educación para facer unha rehabilitación integral do Colexio Ramón de Artaza e, aínda así, o traballo que queda por facer é enorme. Un traballo que se ve complicado pola falta dun orzamento actualizado e que engade un plus de complexidade e carga burocrática aos procesos administrativos. Ademais, a ausencia dun orzamento actualizado impide ter unha visión de conxunto da situación económico-financeira e, por seguinte, fai moi difícil a adopción de medidas atinadas que permitan garantir o principio de boa xestión das finanzas públicas locais. Non obstante, o noso Concello ten puntos fortes que deben ser explorados no futuro inmediato para volver á senda da consolidación fiscal, garantir a calidade na prestación dos servicios e aumentar, se lo fora posible, os que actualmente están sendo prestados. A suspensión das regras fiscais aprobada recentemente polo Congreso de Deputados ata o ano 2022 abre un paréntese nas exixencias de consolidación que poden facilitar o reequilibrio da facenda local. O proxecto de orzamento municipal de 2021, como non podía ser de outro xeito, inclúe importantes cambios respecto do vixente no exercicio 2015. A súa elaboración, partindo do cálculo desde cero de todos e cada un dos gastos e da actualización das previsións iniciais de ingresos, constitúe unha radiografía axustada á realidade e un marco de partida para a elaboración dos orzamentos futuros. En canto ao estado de gastos, queremos destacar as seguintes dotacións. En porcentaxe, o destino dos gastos é o seguinte: en servizos públicos básicos, o 37%, en actuacións de carácter xeral, o 22,37%, en actuacións de protección e promoción social, o 14,42%, e o resto en producións de bens públicos de carácter preferente e actuacións de carácter económico. No capítulo de gastos de personal, recóllense a totalidade dos postos de traballo de personal funcionario e laboral fixo e temporal indefinido non fixo ou estrutural cas retribucións actualizadas. En dous casos, auméntanse as retribucións para equiparalas aos postos de traballos fixos comparables. Dótanse as prazas do persoal que accede á xubilación coa pretensión de cubrilas. A plantilla do GES ve incrementada a súa retribución por aplicación do grupo terceiro de categoría profesional que xa fora recoñecida na plantilla do ano 2015, pero sen que dito recoñecemento tivese reflexo orzamentario ao longo destes exercicios, consolidándose, polo tanto, esta plantilla e atendendo así a unha reivindicación do Grupo Socialista que foi unha constante nestes meses. Tamén a plantilla do SAF ve estabilizada a súa situación, xa que, como consecuencia de sucesivas e múltiples sentencias xudiciais firmes de xurisdicción social, o cadro de persoal laboral fixo vese incrementado ca dotación de 4 postos de traballo temporais declarados como fixos. Quedan aínda varias sentenzas por executar neste sentido e, unha vez que sean firmes, procedemos a cumprilas. Dótanse os créditos para atender a execución de sentencias xudiciais firmes cuxo crédito foi recoñecido na sesión do Pleno celebrada o 25 de marzo. Tamén se dota unha partida de imprevistos, situacións transitorias e continxencias de execución. Dótanse os créditos necesarios para a realización de horas extras, gratificacións por servicios extraordinarios, productividade, dietas por comisión de servicios, por asistencia a sesión dos órganos colexiados e gastos de locomoción, que sempre dan problemas para pagarse, como podemos comprobar en plenos anteriores. Tamén se incrementa o fondo social. Gustaríame aquí en este momento facer unha mención especial aos traballadores públicos deste Concello que durante tantos meses